Hola, bos días. Hoxe é 31 de marzo de 2021 e como vedes estou facendo un vídeo un pouco distinto. Estou en pixama, teño voz de dormido, en fin, un desastre. A cousa é que hoxe vou a presentar o meu libro Identidade de Editorial Galaxia en Librería Paz. Hoxe o vídeo vai ser un pouco diferente e por iso vin co almorzo. Como fixo a Xía, que se non o vistes deixo por aquí a ligazón ao seu vídeo, vou facer un videoblog. Eu traguei todo o videoblog de Xía e tragaría videoblogs de moites máis youtubeires. E ademais, como tamén é o día pola visibilidade trans, pois vedes un pouco o que fago eu neste día. Non sei que tal se verá isto, mas é que estaba a ducharme e chamou o Sekirofan, que me vai axudar a facer o vídeo, entón imos a buscalo. Hola. Este é o famoso Sekirofan. Si son. Pois aquí está o culpable de que tivese que sair da ducha co pelo mollado. Desculpa. É o que me vai axudar a facer o vídeo, porque é youtuber, seguide o Sekirofan. Pablo fai publicidade do meu libro. Que está esta publicidade? Lede. O si non... Senón que? Senón... Mira A aquí. ver, teño que ensinar Re chulón, vai. porque a camiseta paga a pena ensinala. E iso, que imos ir a concentración trans, entón eu levo a bandeira e tamén a vou poñer na presentación. Fai un corazonciño con mans. Saúde. Saúde. Non creo que ninguén lle interese o blog, vou acabar por non subilo porque non estamos grabando nada. ¿No ves? A xente vai descubrir onde gravo os vídeos do YouTube. Aquí no. Pablo, que vas facer agora? Big Day de Ucrania. Digo, botarlle de comer a todo tamén. Vísame cando botar. Pablo, esa miña man inocente. Saúda como man inocente. Dalle, dalle. Me llaman Nat, ¿no? O Sí. Gato Moi. Imos á librería para a presentación do libro de Né. E pode que non, eu vai a ir moi rápido á tienda das magias, pode que non. Explica que é a tenda. É dunhas movidas de xogo de cartas que me gustan moito, que pode que non teña un problema con, pero... É do que va a subir vídeo en algún momento. Das Magic. Quen sabe? Despois da presentación, imos ir a... A concentración do Día da Visibilidade Trans. Sí, Que non son transpersonalidade. sí. Me molas moito. Agora imos a presentación. Pois xa estamos diante de Librería Paz. O que pasa é que chegamos 20 minutos antes da media hora antes que teñamos que estar, porque aínda non sei que preguntas me van facer. Non teño nin idea de como va a ser. Sei que onte ou anteonte xa me dixeron que se esgotaran as prazas presenciais, mas tamén vai ser de xeito virtual, entón podedes velo online. Deixarei a ligazón na caixa da descripción. É que estamos facendo un pouco de tempo para non chegar 20 minutos antes da media hora antes. Dille a xente do YouTube algo. Hola, xente do YouTube. Teño que asignar libros que algunha xente non veu a presentación, mas deixoume encargado asignar libros. Un simple acto, o de nacer, é o que marca a nosa vida. A nosa chegada termina por determinar o noso final, e tamén o noso percorrido. Uns xenitais marcarán como toda a xente os ve. Unha letra ao final da palabra significará máis que a toda a palabra en sí.
Todo o que ten pene será un O. E todo o que ten vaxina, un A. Dis o contrario. Tes medo. Ameazas. Golpes. Insultos. Berros. Opresión. O Día da Internacional da Visibilidade Trans. Como comentei hoxe nas redes, non se me ocorría a mellor maneira que celebrarlo a carón de, bueno, pues dun amigo, dun escritor, pero este libro acumula, penso eu, moitas alegrías, moitos motivos, moitas razóns para alegrármonos, que imos ir debullando ne Barros e máis eu para vos. No que te preparas, día que che pareceu a... Pois, ou seja, foi moi raro, porque agora como todos os eventos son online, ou non hai xente, despois emítense online, ou así, foi moi raro ter a tanta xente diante. E aparte nun momento cortouse en Facebook, creo. Hostia. Empecé a escoitar a xente falar por aí. Eu estaba como, concéntrate. Non sei, creo que me fun polas ramas un pouco. A ver, sí, pero xa gracia, non? O sea, Grazas por los ánimos, pa. Pero vir aquí a falar de cousas que teñen que ver co libro. Pero non sei. Non, mas, vai, eu penso que ben. Bastante xente me viu firmar o libro. O sea, me viu pedir firmar. Firmame o meu propio libro. Bueno. E iso, ata a próxima presentación. Agora imos a concentración. Yes, a concentrarse. Que che pareceu a presentación? Estuvo guai. O sea, xa, non... Eu pensaba que iba a ser distinto. Pero nada, foi moi de pana nada máis de Eva falando de cousas do libro, contando cousas chulas. Xa non só do libro, o sea, son de cousas que non teñen que ver co libro, o sea, que teñen que ver co libro, pero que non son xusto do libro, o sea, xa da nominariedade e así. E que estuvo moi chulo, foi moi... Se tendes a oportunidade de velo, en Instagram está, Agora xa saímos da concentración. Agora igual estades vendo algunha imaxe, mas non moitas porque queremos respetar un pouco a privacidade da xente que foi a concentración polos dereitos das persoas trans, polo Día da Visibilidade Trans, e tamén por se alguén está no armario para non meternos en situacións comprometidas. E ao final liaronme un pouco na concentración e acabei tendo que ler un anaco do manifesto e gritar algunhas consignas, mas eu non tiña pensado isto para nada ao comezo. Mas ao final foi o que saiu, eu penso que saiu bastante ben. E a ver se non temos que lutar moito máis para que acaben aprobando esta lei trans, que simplemente é darnos dereitos e facernos a vida un pouco máis sinxela a todes, mas que parece que hai xente que non lle gusta. Mas iso, seguiremos lutando. Existe unha minoría que ven por descoñecemento ou falta de empatía, insiste en asociarse coa ultradereita católica de buses laranxas para tentar botar abaixo a lei trans. Ola, pois onte non puiden acabar o vlog porque xusto se nos acabou a batería da cámara e tivemos que volver para casa, estábamos moi canses. Entón xa para pechar o vídeo, que non sei se vos gustou, podedes dicerme nos comentarios se este tipo de vlogs, de vídeos máis informais vos prestan no meu canal. Quería ensinarvos que en Libraría Paz regalaronme 2 libros por facer a presentación ali e parecenme super chulos e 2 propostas super interesantes que teño moitas ganas de ler. Este que é Amor Trans, que é unha antoloxía con moitos autores, e este, La Nueva Generación, Disidentes de Género. Ambos tratan o tema do xénero, das disidencias, da diversidade, non sei, foi genial ese detalle que tiveron. Tamén a miña familia foi a ver esta obra de teatro 32 metros cadrados de Esther Carrodeguas e mercaron o texto e truxéronmo, ademais truxéronmo asinado pola propia Esther Carrodeguas, que me fai bastante ilusión. E eu non puiden ir velo porque estaba facendo a presentación, mas hoxe, día 1 de abril, sí que vou ir velo, aínda que non o vou gravar porque o vlog era do día de onte. E quería pechar o vídeo dando as grazas a toda a xente que estivestes
presencialmente e tamén polas redes seguindo a presentación. A toda a xente que estades vendo este vídeo e que ides ir máis tarde á presentación porque quedou grabada no Instagram, tedes a ligazón na descripción. E sobre todo iso, dar as grazas á Librería Paz, que son xeniais e sempre andan a organizar 1000 actividades culturais, e tamén o programa Pinto en Maragota pola diversidade do Concello de Pontevedra, que ten iniciativas super chulas, e sobre todo a Eva Mejuto, quen foi quen me convidou a facer esta presentación e quen me apoiou en moito do proceso de escrita de identidade, e ao final tamén foi quen conduciu a presentación e fixo as preguntas para que eu respondese. Así que moitas grazas a todas estas persoas, que de verdade estou rodeado de xente genial. Vémonos no próximo vídeo, e se queredes ver algunha cousa máis, deixo-vos por aquí un vídeo aleatorio que pode ser que vos guste, e un círculo para que vos suscribades ao meu canal, que cada vez somos máis, e a ver se chegamos a 2000 antes de que acabe o ano.